Cal foi o momento máis significativo e memorable que tiveches durante a túa carreira ou durante o teu traballo? Bueno, pois a miña carreira ainda está empezando, pero o máis importante para min foi facer a curtametraxe Illa Pedra, porque fixena axudada coa miña familia e os meus amigos, para min significou moitísimo. E despois recibir o premio do Festival de Cine de Ourense, porque é unha curta que fala de Galicia e fíxome moita ilusión que o primeiro premio fora na terra dos meus avós. Sempre tiveches a idea de ser directora, en vez de, por exemplo, ser actriz? Pois a min o que me gusta é estar detrás da cámara, porque diante da cámara non se me dá moi ben, entón, pois sí, sempre quixen facer cousas, facer cine, pero detrás da cámara. Que tipo de películas gustaríache facer? É unha pregunta un pouco amplia, pero o principal eu penso que é facer cine amosando as cousas que queres contar nese momento, non? Sempre que teñas algo que contar, pois se pode facer unha película. Que é o que te inspira en facer as túas películas ou cortometraxes? Pois un pouco as experiencias que vivín ata o de agora. Illa Pedra estaba nun momento na miña vida que tiña morriña e pois fala diso, non? Entón pois en cada momento eu penso que te inspiras das túas experiencias, aínda que non sexa basada na túa vida, pero sí un pouco do que vives. Pareceche un traballo un pouco arriesgado por todo o diñeiro que tes que invertir para que ao mellor non o recuperes? Sí, é arriscado, por iso moitas veces pois a xente pide axudas, bolsas económicas para facelo, porque sobre todo cando empezas ninguén se quere, porque ninguén se coñece, entón pois sí, é arriscado, pero se non o fais non podes saber o resultado, non? Bueno, pois moitas grazas. Grazas a vos.